En España faltan máis de 100.000 traballadores no sector da hostalaría. É unha realidade que se pode comprobar nas rúas galegas, porque en moitos bares e restaurantes exhíbense cartéis de búscase persoal. Pero, por que? A hostalaría era ata hai non tanto unha saída profesional ben considerada, pero nos últimos anos a carreira hostaleira quedou denostada. A percepción social da profesión é máis negativa e vese máis como unha ocupación provisoria que como unha carreira a que dedica a vida. Parte desta falta de camareiros está nas condicións laborais. As longas xornadas, partidas ou o traballo nas fins de semana son habituais no sector e moitos traballadores non están dispostos a asumilas. Tamén influen os salarios. O convenio colectivo da Coruña, por exemplo, establece un salario base mínimo de 1.116 euros para os camareiros, pero feita a lei, feita a trampa. Algúns empresarios zafan e empregan artimañas como contratar a media xornada e pagar o resto en negro. Claro está que non son todos, pero incluso os que van polo legal apenas poden ofrecer aumentos de salario polos estreitos marxes de beneficio. Con este cóctel de soldos pouco atractivos e xornadas á contra do mundo, a moitos camareiros xa non lles apetece ser os nosos psicólogos nin saber como nos gusta o café, só pensan en renunciar ao seu posto. Esas renuncias, Rocío Padín, comezan a trasladarse, a traducirse en problemas na práctica para os hostaleiros e a hostalaría, non? Si, a nosa hostelería galega non está a afrontar un dos mellores momentos porque os hostaleiros afirman que non poden abrir as súas portas porque lle falta man de obra cualificada. Por iso viñamos aquí onde Alberto Boiro. Moi bo día. Moi bons días, que tal? Estás a piques de abrir aquí este náutico de Boiro, pero que está a pasar? Pois que nos falta persoal cualificado para xefe de cociña, xefe de sala. Para axudantes de camarero e de cociña é máis fácil, pero os perfiles así con experiencia cualificados é máis complicado encontralos. Que necesita unha persoa para poder optar a un desos postos? Sobre todo ganas. Non hai máis ganas. Entendo que hai algunha formación, non? Sí, intentar polo menos demostrar a formación que teñan, que sea pues eso, con bastante experiencia, polo menos con 2 anos de experiencia no posto. Vamos á chicha, Alberto. De aquí, canto pode andar un xefe de cociña ou un xefe de sala? Hoxe en día pode pasar tranquilamente os 1.800 euros. Sí. En canto á xornada laboral? A xornada, por exemplo, os fins de semana temos a xornada partida de ceas e comidas, pero despois o resto da semana é só comidas. Pois non o estou a entender, porque se durante a semana non chegamos a facer as horas, non? O salario está moi por arriba. Concéntrase todo no fin de semana e a veces a conciliación é complicada. Entón pode que sexa eso o que está detrás. Pode ser. Pode ser que sí. Falamos de que estamos en un local que xa leva uns mesiños en obras, non? Sí, levamos desde maio, abril en obras e a ver si para mediados de noviembre podemos abrir o restaurante. Dilo, a ver si podemos abrir, porque só falta un pequeno detalle. Sí, o persoal. O persoal é o único que falta, porque en canto a ubicación estamos aquí nun lugar privilexiado, non? Privilexiado, sí. A ver. Por desde aquí vamos a facer un chamamento, Alberto. Pues que veña a nada, xente para cá, dillo aí á cámara. Que se animen a vir a probar, polo menos. Porque ademais é que falamos xa de un local con ampla experiencia no tempo, non? Sí, temos un local xa en Taragoña, Rianxo, que levamos 11 anos, e aí, aí teño unha plantilla fixa entre semana e os fins de semana ben reforzada a media xornada. Pois, compañeiros, xa vedes, hai algunha solución posible, Alberto, a esta situación? Ganas. Meterlle ganas ao asunto? Efectivamente. Tú non ves a cousa moi clara, non? Non é fácil, non é fácil porque estamos, pois eso, ao mellor un pouco afastados dunha ciudad ou vir á zona máis rural, pois é máis complicado vir. Pois moitísimas grazas por atendernos, Alberto. Xa ven, Alberto ataca máis pois a conciliación, que é máis complicada, ou incluso a ese desplazamento cara ao rural. Pero xa ven, compañeiros, que a situación na hostalería galega non está fácil. Grazas, Rocío. Claro, é que eso que remataba el dicindo a mí pareceme importante, porque xa falamos algunha vez aquí, Patricia, de que neses lugares onde se non tes alguén de Rianxo que cumpla as expectativas do posto e tes que ir dende outra cidade, non? Pois a outros hostaleiros optaron incluso por solucións de hospedaxe, de aloxamento, non? Para que a xente lle resulte atractivo optar o posto, Patricia. Sí, bueno, pero tamén é un pouco un cambio de chip, non? Ti tamén podes pensar, vivo nunha cidade, bueno, pois múdome a Rianxo, que tampouco me parece o gran rural, a min Rianxo, estamos poñendo como se fora, é unha vila moi ben comunicada, na que quizáis poidas alugar unha casa a un precio máis baixo e tes unha opción a traballo. Entón, ti crees que subsace aquí? Eu creo que o hándicap aquí é a falta de cualificación, porque este señor está che dicindo, eu preciso 2 perfiles de
de cociña, xefe de sala. Exacto, 2 perfiles cualificados. Decía que auxiliares que non está a ter tanto problema. Cal é o problema ese? Que faltan perfiles cualificados e os poucos que hai se lo rifan. Entón, en Galicia, por exemplo, este ano empezou un FP Express que lle chaman, que é un programa piloto, para que en cuestión de 4 meses empece a salir xente xa con un título que poida empezar a traballar. Eu penso que por aí hai unha vía de solución. Carla? Bueno, o problema parece ser que é máis complexo do que pensamos, ¿no? Parecenos a solución bastante obvia, ter ganas, como decía, pero parece que é máis complexo que eso. O problema é que, ademais, non soamente é máis complexo, é preocupante, porque a hostalaría forma parte dese gran pilar que é o turismo. Ese gran pilar é o que nos alimenta, é dicir, vivimos, este país vive do turismo, este país depende desa industria que é a industria turística. Se hai unha pata que flaquea, que non funciona bien, pois temos sitios este verán que non abriron, pero en zonas turísticas como pode ser Sanxenxo non abriron. Efectivamente, quero decir, esa é unha situación preocupante para unha industria, falo a nivel xa macro, ¿no? Macroeconómico, porque claro, si a nosa industria prioritaria está a facer auga, pois preocupación, ¿no? E logo porque aí tamén o comentábamos, Javier, que a hostalería non é o único oficio, non é o único traballo no que hai xornadas continuas, igual hai que traballar na fin de semana, unha noite, non? É dicir, que se lle din aos candidatos que é un problema para rexeitar o posto, non? Sí, a ver, é verdade que non é, hai máis traballos que efectivamente demandan uns horarios complicados, pero bueno, no caso da hostelería sí que é verdade que é sempre, non? É dicir, é moi sacrificado, ti tes que estar fins de semana, festivos, e máis alá de iso tamén, enlazando un pouco o que dicía Carla, eu vexo un problema de fondo que podería resumir en que quizáis está denostado servir hoxe en día, non? Entón, o que é servir aos demais. Entón, por eso, quizáis esa falta de man de obra que unido a esas condicións salariais agravan o problema. Estás de acordo, Santón? Non estou de acordo con eso. O sea, vamos a ver. O sea, non faltan ganas de servir, que falta o problema, eu penso que xa está diagnosticado, é dicir, nós temos un exceso para ben de formación. Temos as mellores escuelas de hostelería que hai en Europa están en España e están en Galicia. En Galicia temos en Santiago unha que é top e que veñen de todo o mundo a buscar esos profesionales, precisamente esos profesionales que estaba reclamando este home. É dicir, non están reclamando camareiros e xente de servicio, non, están reclamando ese personal top que en toda Europa, non só en Europa, de Filipinas, de Nueva York, veñen a buscalos antes de que rematen os seus estudios xa, para leválos para grandes hoteles, grandes restaurantes e todo eso. Entón, temos un problema aí, que bueno, que eu non sei cual é a solución, porque non son un experto na materia. De cartos sobre a mesa. Pero é o problema, porque nós estamos formando xente magnífica, que se están rifando en todo o mundo, e, sin embargo, non temos para nós. Pois un reto, conquistar a todo ese personal e que non se vaya, como está apuntando aquí Iso Santón, a outros lares.